Foron anos difíciles cando da miña infancia, non? Porque eu, por exemplo, empecé a estudar na escola pública, pero era malísima. Tanto medo lle tiña ao profe, deixen de ir á escola. Meus pais tuveron que pagar unhas escolas particulares. María Luisa, en Salceda, foi quen me enseñou a ler e a escribir. Aí foi onde empecé co bachiller. Despois fixeron a formación profesional de electricidade de automóviles. Dicían que, bueno, os que quedarían primeiros que serían, xa tendrían o traballo asegurado, pero foi mentira, porque sin recomendación era difícil entrar nun taller. Eran tempos difíciles e aí, para min, a herencia máis grande que agradezco aos meus pais foi esa. A mellor herencia que poden deixar os pais uns estudos aos fillos. Entonces empecé a traballar na descarga de pescado na Casamar. Non era futuro para min. Gracias a compañeiros que estaban anos en Inglaterra, buscaron un contrato e emigrén para Inglaterra, a finales do 72. Para min foi unha experiencia fenomenal, a verdad. Un aprendizaje enorme. Traballando de camarero, aprendín algo de inglés, ir de España, que vivíamos aquí, o cambio para Inglaterra foi enorme. Despois tuve que volver porque tiña que ir para Mili, ou tiña que renunciar a Mili, pero tiña que estar 10 anos fora de España. Decidín vir cumplir a Mili e xa non volvín. Entrei en Citroën a primeiros do 77 e estuve aí 39 anos. Hasta que me xubilé. Volvemos cando cumplimos os 25 anos de casados. Fomos de visita ao restaurante onde traballara, máis a visitar o povo de Estrubera. Quedo sorprendido cando hai xente que dice que antes se vivía mellor. Sinceramente non o entendo, porque por calquer parte que se vaya do mundo hai gallegos por todos os lados. Estamos extendidos por todo o mundo, o sea que ahora que estemos en contra da emigración cando nos fomos os emigrantes máis grandes é triste, a verdad, a mí me entristece, non sei como explicarlo, non? En os 76 me casé, entonces, claro, viñeron os fillos, vin a vivir pa aquí, pa esta casa, e resulta que chegaba o mes de agosto e setembro, non tiña agua. En compañía de outros veciños, corridos facer unha traída. Claro, non había tampouco moita experiencia. E fixemos todo manualmente. Desde entonces nunca nos faltou agua. Outro problema que tiñamos no barrio, non podía subir co coche aquí. Era un camiño malo de Laxóns, e dixo, bueno, hai que buscarlle solución a este. En compañía con os veciños daqui, que moitos me axudaron, logramos abrir a pista e asfaltala e todo iso. Pois, a partir de aí, ten unha comunidade de montes. Fixemos o centro cultural, na comunidade de montes estuve moitísimos anos. Os fillos xa foran para o colexio Altamira, fixemos a AMPA. Luchamos aí moito para axeitar, preparar o colexio, reclamando cousas que facían falta. Montamos actividades extraescolares. Os chavales ao salir do Altamira, uns foron para o Meixoeiro, para a FP do Meixoeiro. Entren ali tamén na AMPA, formen parte dos consejos escolares que había. Cando Sonia estuvo estudiando no Instituto de Porriño, que pasa? Que non tiñamos transporte ali. Pedimos colaboración á AMPA que había naquele momento para que nos axudara a montar unha liña de aquí de Salceda, ali, se negaron. Entonces, claro, nós, a única alternativa que nos quedou é montarnos por a nosa conta unha AMPA nova. De feito, logramos poñer un bus para levar a xente ao instituto. Ao final, empezou a analizar se valeu a pena, non valeu a pena, estreou o traballo. Viña do traballo, traballábamos ainda na casa, no campo. As noites aproveitaba ainda, era cando aproveitaba para ir ás reunións da AMPA, da Comunidade de Montes, da Asociación de Veciños, que tamén montamos daquela, estar metido en tantos líos. Hoxe poñeme a pensar, non sei onde se acaba o tempo, honestamente. Aí teño que agradecerlle moito á muller, porque a Foro foi a que levaba máis traballo, claro. Eu sempre luchei por conseguir unha sociedade mellor, ou sea, un servicio mellor, que foi a miña pretensión sempre. Agora vasnolo a ler, Máximo. Como fillo desta terra, é un orgullo e unha honra ser distinguido da miña terra, Salceda de Caselas. Máximo Martínez. Moi ben. E a pé que non había carretera ningunha. Se tuvera naquela un profesor que me enseñara, eu chegaría, hoxe sería un ministro, porque todos os profesores chamaban ao final do meu pai. Alá, non sei como non manda esta chavaliña que ten unha memoria que sai os adiantos gaús, pero non había, nin había bicicleta, nin había carretera, nin había coche, nin había nada. E a profesora que máis estuve con ela tiña un fillo en Madrid,
que chamaban Gonzalo. E cando viña no verano de vacacións a Santa Nai, entón el na terra, no chan, explícabame, mira, mañán vamos a dar, nunca máis me esquece, sistema métrico decimal. Aquilo quedoume na cabeza, non se me olvidou. Eu te cuento, xa coche, cuentas todas. Sin calculadora, tiñas calculadoras, ali para non as uso. Aquela tendiña foi aberta o ano no final do 58, pero puxamos o 59. Non, porque como era na Navidade, se entraba o 59. E ao seguir no ano 59, no mes de setembro morreu o meu pai dun accidente de moto, que morreu de 47 anos. É claro que dou xe tendiña aberta e non seguimos. Vendíase naquele tempo, máis naquela tenda, que vendou xo no supermercado. Vendíase moito. Casámonos, partimos o capital, a min quedou un montón da tendiña, pero logo despois facísenos pequena, porque iban para ali a botar a partida, todo, nada. Tende a montamos o bar, empezamos entón a xente que viña ali xa a comer nos tales cocidos, que comían nun comedorciño ali na cociña, que comían 7 ou 8 persoas. Daí viu vindo o conto dos cocidos, que foi indo, que empezou a gustar, como son cousas así caseiras, eu quería pipitos, como son moi ricos, pois a xente ven. Facían aquí, en riba deste, era todo como unha eira. O festas aquí, de San Vicente ou do San Liborio, facían a festa aquí. Eu a música gustábame moito, que o finado meu pai era músico. El a min enseñábame moito, eu sabía marcar e ler os papeles da música, todos. Estas chavaliñas todas que había por aquí, eu fui as orillas todas para os pendientes. Vin asunto, vin. Eu arraslábale o pelo a moitos homens, viñen os domingos a tarde para lle cortar o pelo. Eu, estas casas por aquí todos estaban malos, todos viñen xunto a min polas inicións. Para facer unha cura para calquera cousa, fagolle tamén a calquera. Eu caseime de 18 anos ou así, o meu home traballaba así no campo, coa tenda, esses animales que criábamos así, sempre estábamos contentos. Estuvamos sempre filliña, hasta agora que desde que nos casamos no ano 61, hasta que morreu por aí 3 anos. Cando iba ao sanatorio que estaba engrasado, entón dicían os médicos, ali todos, moi poucos matrimonios destes, pero levámonos sempre moi ben. Un sale tamén como do outro día. Porque outro día gustouche o vídeo, non? Saliche perfecta. Ahora non lo lees. Para mí es una gran por vernos aquí con todos amigos. Gracias a mi familia. Por parte muy bien, y es Lolita, la alcaldesa, que fue muy guapa, y todos los compañeros que se encuentran todos muy contentos. Gracias por todo lo que hicieron por mí. Muchas gracias. Eu fui un contrincante tanto de un lado como do outro, que eu convivía máis cos do Barreiro que cos da feira. Tiña amigos aí no Barreiro e nunca me fixeron un chiste. Pero un ano, para Marte de Carnaval, ven a orquesta Satélites para o Barreiro. Temos que conseguila 3 días antes para a feira. E marchamos eu os dous alá arriba, a Villa García, a contratar a orquesta. Oye, queríamos se nos podía vir a facer unha festa ali ao lado, por Río, sei, No, pero tedes que decir onde. Mira, é Salceda, na feira do Barreiro. Queremos que vaya no lunes para a feira. Ali a orquesta para aquí para o Barreiro, 40.000 pesetas. Dámoslle 60.000 pesetas. Empezaron a mirar un para o outro. E dixeron, non podemos ser. E depois superalo. Pois foi como un equipo de fútbol. Transferironme os do Barreiro, compraronme para aquí. Estamos unha directiva daqui e da feira. É da Farrapada. Era para eliminar a Icona. Bueno, o Manolo, o Estevez, era o presidente. A mí nombraron o vicepresidente. Pero, bueno, iso non quer decir nada que... Eu, para min, ser presidente ou non ser presidente, ten o mesmo valor. Cortábase a madeira e pagábaselle, ao mellor, tocáballe cada veciño, a repartíase cada veciño 50 euros. En cambio, agora, non, agora xúntase todo, e ao mellor hai unha necesidade por un camiño ou por tal, repártense. Antes, repartíase tamén por carnaval. Eu, para mí, non estou de acordo. Os cartos do monte devia ser por montes. Ou a cabra para que dê leite hai que dar de comer. Esta casa me ia tocar a Lourdes, porque aquí ia buscar agua a casa a 1 kilómetro. Fixe unha reunión, convoquei aos compañeros, e dixen, mira, vamos facer unha traída con vecinos. Pois sí, vamos. E empezamos un sábado. A mañá, cando empezamos a cavar, aquilo empeza a salir agua. Dios mío, que era agua embalsada. E fomos despois de comer, xa non había agua. Chamamos a empresa Covelo e deuse unha facilidade de pagar cada mes tanto. E deu algúns que non o querían. No 79 inaugorouse. Pero ti sabes o que abrir a villa, ou se non ir a medio kilómetro buscar un caldeiro de agua para lavarte, para todo. E botei 6 anos de directiva, de presidente.
Eu estuve no Centro Cultural da Feira. Meteuseme tamén na cabeza de asfaltar a carretera desde baixo do cruceiro do Fonte da Pedra arriba á feira. Eu miraba que se facían noutras parroquias, pouco non podíamos fazer nós. Falei co alcalde e dixo, mira, ti pon o material, eu andaba coa pisonadora, os da feira apoiaron todos, a verdade que traballaron ali, conseguimos asfaltar aquilo. Antes colaboraba máis. Agora cada unha a súa vida fora, sí. Se leu Lionza, primeiro, a primeira lista de Benegar, democráticos, sí. Salimos os dous de concejales, pero o capataz era do PP. A Alianza Popular era daquela. E o ingeniero técnico era de Blas Piñar, é verdade, sí, home. Entón eu estaba como rebelde ali no medio. Non quería complicacións. Eu renuncio e aquí entro o terceiro da lista. Non me repetín tampouco, Iso que dixa que con Franco se vivía mellor, o que dixese, pois non sabe o que era. Non pasou. Non te deixaban vivir. Vou dicir, daquela con o tempo de Franco tamén, a muller estaba discriminada. E o que dice que pasou ben é porque entonces estaba metido na manada dos grandes. Foi unha escola de música para tocar o acordeón. E ali que non había clase do acordeón, e viña para casa, encontrei a Tere. No, ven, toca a gaita, que estamos no barreiro, toca a gaita. Hai gaita salido. Agarrei, empecé a tocar a gaita. Agora xa non teño pulmón para a gaita, agora toco o tambor. Se fixo foi un interés, non por económico nin nada. Eu non quero protagonismo ningún. Quero... Parte diso, sí. Por un lado é un orgullo moi grande. A tal te levamos. Ti déxate levar. Sí, non pasa nada. Ti déxate levar. Lenos aí. Bueno. O meu máximo agradecemento a toda a Corporación Municipal por nombrarme salcedense distinguido. Gracias.
Donas e cabaleiros, bo día e benvidos a esta 15ª edición do acto cívico de nomeamento das e dos salcedenses distinguidos. Permítame, en primeiro lugar, saudar a alcaldesa, concelleiros do equipo de goberno, concelleiros da Corporación Municipal, exalcaldes, salcedenses distinguidos e distinguidas, representación do tecido social, Garda Civil, Policía Local e Protección Civil, autoridades. Hoxe, para ilustrar musicalmente este acto, acompaña o noso quinteto de metais da Banda Cultural de Salceda, dirixidos por Jorge Macedo. Grazas polo voso traballo. E, por suposto, saúdo especial aos distinguidos deste ano 2026. Benvidos todos e todas a este nomeamento das e dos salcedenses distinguidos, importante acto cívico embarcado nas festas do Cristo que pon en valor a trayectoria vital de quenes adicaron a súa vida familiar e laboral para un progreso mellor por Salceda. E para abrir este evento, toma a palabra o concelleiro de Cultura, Álex Rodríguez Canosa. Adiante. Bueno, bo día a todos e a todas nesta mañá, que a verdade é que, bueno, creo que os abanicos lle vamos a dar bo uso porque temos a sorte de que nos acompaña este sol. Alcaldesa, concelleiros e concelleiras, membros da corporación, alcalde Marcos Besada, Garda Civil, Policía Local e Protección Civil, moitas gracias por acompañarnos hoxe neste acto. E como dicía, hoxe é un día fermoso e non só polo tempo, é un día fermoso tamén polo acto no que estamos aquí, e polo que iso significa. Un día que seguro e de seguro será de moitas emocións para as tres persoas que distinguimos e para a súa familia, e un día no que recoñeceremos esta trayectoria, esta historia de vida de Máximo, de Lola e de Santiago. Esta fin de semana, e concretamente hoxe na Domingo de Cristo,
combinamos, digamos, 2 semanas de actividades, 2 semanas de festa, 2 semanas de verano cultural, no que quero agradecer tamén a participación activa da veciñanza, ben sexa como público, ben sexa con ese tecido asociativo do que non podemos estar máis orgullosos, que sempre colabora, sempre participa e que a verdade é que nós estamos encantados de darlle ese protagonismo, non? Hai xente, sobre todo a xente que ven nova para Salceda, sempre comentan o mismo, non? En Salceda é imposible aburrirse. Todos os fines de semana temos algo, sexa verán, sexa inverno, e iso é gracias á labor que fai todo ese tecido asociativo. Por lo tanto, sí que me gustaría aproveitar e darlle un gran aplauso a todo ese tecido asociativo que fai que Salceda sexa o que é. E, como non, parte dese tecido asociativo tamén é as 5 persoas que nos acompañan hoxe da banda cultural, non? A banda cultural non podía fallar a esta cita, polo tanto, quero agradecer a este quinteto de metais dirixido por Xorxe Macedo e integrado por Xavi, por Pablo Rodríguez, por Dani, por Hugo e por Pablo Bargiela. Un aplauso moi grande para eles tamén. E como decía, hoxe distinguimos a 3 persoas pola súa trayectoria de vida, non louvamos grandes fitos, senón esa trayectoria e que moitas veces é unha trayectoria en segundo plano, non? Por iso sí que me gustaría resaltar neste sentido esa segunda liña, unha segunda liña desas persoas que forman parte da vida social de Salceda e non ocupan o protagonismo, senón que están sempre dentro ao lado de atrás traballando. Xente importante e a importancia de estar sempre disposto a traballar, a colaborar e sempre sin esperar nada a cambio e sempre de anonimato. Algo en común dos nosos distinguidos e distinguida este ano: traballar sen facer moito ruido, sexa nos tecidos asociativos, sexa levando un negocio ou sexa colaborando para que teñamos a sorte de construir Salceda entre todos e todos. Sin esta xente, sin este traballo en segunda liña, este traballo que moitas veces non é recoñecido, non poderíamos ter a Salceda que hoxe temos. Por lo tanto, reivindiquemos e valoremos sempre a esas persoas que están aí nun segundo plano, que non buscan protagonismo, pero que sí son imprescindibles. Non buscan protagonismo, pero hoxe sí que yo queremos darlle ese protagonismo a Máximo, a Lola e a Santiago. Deixo vos xa con eles, que hoxe son os grandes protagonistas, o día grande. Disfrutade moito das festas do Cristo, disfrutade cas vosas familias, cas vosas amizades e, como decía miña avoa, o importante é non levar un golpe, vale? Grazas, concelleiro, por as palabras e pola recomendación importante, non levar golpes, que non é o momento. Chega agora o momento de homenaxear o primeiro dos nosos salcedenses distinguidos, don Máximo Martínez Comesaña. Máximo Martínez Comesaña. Máximo nace en Sanxurxo, no barrio de Outeiro, o 12 de xaneiro de 1953, no seo dunha familia humilde. Foi o primoxénito de Asunción e Antonio das Nogueiras, coñecido por ser a primeira persoa en dispor dunha DKV coa que transportaba a xente nas súas viaxes. Tivo 2 irmáns, Antonio e Marina.
Cursou os estudos primarios en Salceda, o bacharelato no Porriño e unha formación profesional en electricidade do automóvil. Como el mesmo recoñece, a mellor herdanza que lle deixaron os seus pais foi a oportunidade de estudar. Ante a falta de traballo relacionado coa súa formación, en 1972 comezou a traballar na descarga de peixe en Vigo e ao decatarse de que aquel non era o futuro que el quería, decidiu emigrar a Inglaterra coa axuda duns amigos que xa estaban ali. En Inglaterra traballou durante ano e medio en restaurantes de alta categoría ata que regresou en 1974. Máximo lembra esta etapa como unha grande experiencia vital que lle permitiu aprender inglés e coñecer de primeira man como se vivía noutras sociedades europeas máis avanzadas daquela. Ao regresar da emigración realizou o servicio militar e despois traballou durante ano e medio co seu irmán nunha empresa de electricidade en Vigo. E xa en 1977 incorporouse a Citroën, onde permaneceu ata a súa xubilación. Durante 26 anos compaxinou este traballo con extras no restaurante La Estrella, onde era coñecido como Mino. Máximo casou co amor da súa vida, Estrella Domínguez, o 4 de abril de 1976 e ambos trasladáronse a vivir a casa da súa avoa en Condide, onde reside na actualidade. Tiveron 4 fillos, 2 homes e 2 mulleres, Óscar, Silvia, Sonia e Maxi, e hoxe contan con 3 netos e unha neta, Arón, Mauro, Sandre e Bianca. Recoñece que traballou moito, pero tamén que iso foi posible gracias ao apoio constante da súa muller, que se ocupou da familia. Máximo destacou sempre polo seu labor asociativo, procurando mellores servizos para a veciñanza. Con apenas 16 anos reuniu a un grupo de amigos que xogaban o fútbol para construir o campo das Cruceiras. Cando chegou a Condide foi impulsor da traída de augas das Pereiriñas, creada en 1977 e considerada a segunda de Salceda. Tamén colaborou na apertura e asfaltado da pista de acceso ao barrio e formou parte da comunidade de Montes nunha etapa na que se creou a área recreativa de Conforcados, construiu o centro cultural e se mellorou o campo das Cruceiras. Así mesmo, integrou a primeira directiva da Asociación Veciñal e Centro Cultural antes de que ambas entidades se separasen. Noido Educativo é un dos impulsores da APA Altamira, creada en 1982, e tamén formou parte da AMPA e do Consello Escolar do Instituto Ricardo Mella en Vigo e do Instituto Francisco Sánchez de Tui. Xunto a outras persoas de Salceda promoveu a creación dunha nova AMPA no Instituto do Porriño para reclamar un servizo de transporte escolar desde a vila. Máximo tamén mantivo unha activa implicación política formando parte do PSOE nunha época na que non era doado dar a cara por unha formación política de esquerdas. É un firme defensor do ensino e da sanidade pública. Na actualidade, continúa traballando no eido asociativo como membro da directiva da Asociación de Persoas Xubiladas co obxectivo de mellorar os servizos da veciñanza. O seu desexo é que Salceda conte cun transporte público de calidade. Tras coñecer a súa biografía e os moitos méritos que o acreditan para recibir a distinción, recibamos cun aplauso a Máximo Martínez Comesaña, que tomará a palabra a continuación. Máximo. Bueno, teño que sacar espoleta. Bos días a todas e a todos. Grazas por presentador pola biografía da miña vida case ao completo. É unha honra para min estar aquí hoxe con todos vostedes celebrando este acto dos salcedenses distinguidos 2026. Como fillo desta terra me sinto moi orgulloso. En primeiro lugar quero agradecer á alcaldesa Loli e ao seu equipo de goberno por pensar en min, así como a toda a corporación e os grupos políticos polo seu apoio á miña persoa e demais compañeiros. Agradecer ás autoridades aquí presentes, ao público en xeral, pola vosa presenza, ao grupo da música que nos acompaña e en especial á miña familia, empezando pola muller, fillos e netos, e sen esquecer aqueles que xa non están con nós.
porque sin o apoio deles sería imposible tanta participación na sociedade. Moitas grazas a todas e a todos. Como ven, explicaron na miña presentación, a vida foi continua. Na laboral traballando en Citroën pola semana e o fin de semana no Salón La Estrella de camareiro, empezando na sala de baile e rematando no restaurante durante 26 anos. E desde aquí quero agradecer a Manolito onde nos este vendo, Dori e a súa familia. E por si fora pouco, traballo ainda metido nos temas sociais. A miña vida social pola que estou aquí empeza cando me casei e fun a vivir para o barrio de Condide, en Sanxurxo, onde había moitas carencias e polas que empecé a loitar. Logo, o mesmo na parroquia e despois na municipal e na extramunicipal, coa axuda de moitos compañeiros e veciños que loitaron polo mesmo. Porque, como decía John F. Kennedy, non preguntes por que podes facer polo país, senón o que ti podes facer polo país. Neste caso, pola miña terra. Esa foi realmente a miña participación en todas as asociacións e comunidades por onde pasei, aportando o meu graniño da area nas melloras para todas e todos. Como decía Castelao, o verdadeiro heroísmo consiste en trocar as ideas en feitos. Polo que aí sigo, ahora mesmo na Asociación de Xubilados e Pensionistas de Salceda, con outros compañeiros, entre eles aquí Santiago, tratando de que a xubilación sexa máis activa para todas e todos, e loitando sempre polas melloras para a sociedade, como o servicio do transporte con Vigo, o que demandamos ás autoridades competentes que teñan en conta a Salceda de Caselas. E como cristián, quero rematar cunha frase do Papa León XIV, onde dicía: ninguén pode arrodillarse ante o Señor e desprezar ao seu irmán. Moitas grazas a todas e a todos pola vosa atención e confianza. Gracias. Moitas gracias. Recibamos agora no estrado a concelleira Selene González e o concelleiro Suso Gregorio, que farán entrega dun agasallo e da figura conmemorativa do nomeamento como salzadense distinguido a Máximo Martínez Comesaña.
A segunda salcedense distinguida nesta 15ª edición é dona Dolores Alonso Pérez. Dolores Alonso Pérez. Lola nace en Soutelo o 18 de agosto de 1942 no seo dunha familia humilde formada por dúas irmás, Lola e Consuelo. En decembro de 1958, seus pais abriron unha pequena tenda a que chamaron a Tenda 59. Tan só uns meses despois, en setembro de 1959, o seu pai faleceu nun accidente de moto cando regresaba das festas da guía e a súa nai quedou á fronte do negocio xunto coas súas dúas fillas. Xa desde o primeiro momento, o cocido do 59 comezou a gañar sona e a traer xente de moitos lugares. Lola lembra a súa infancia no seo dunha familia marcada polo traballo. Gustáballe moito ir á escola, de feito, comezou a asistir con só 4 anos. Era unha nena moi intelixente e os mestres insistíanlle aos seus pais en que debían mandala estudar, pois tiña unha memoria prodixiosa. Pero Lola non puido continuar os estudos porque había que desplazarse a Tui e a familia non tiña medios para facelo. Ela pensa que de ter podido seguir estudando chegaría a ministro. Cando menos. Soñaba con ser mestra e xogaba nas escaleiras da súa casa impartindo clases imaginarias ao seu alumnado. Aprendeu tamén nocións de música da man do seu pai porque era un gran músico. Casou en 1961 con José Martínez Besada, o amor da súa vida, con quen compartiu a súa vida ata o seu falecemento. Hai 3 anos. Tiveron un fillo e unha filla que a converteron en avoa de 2 netos e unha bisneta. Xunto co seu marido levou unha vida intensa de traballo. Mentres Faustino e Emilia, o seu fillo e a súa filla, ian á escola, eles dedicaban longas jornadas ao campo, onde criaban ata 6 ou 7 bois que logo vendían, o tempo que atendían o 59 e, por suposto, a casa. Cando Lola herdou o negocio, traballou a Reos xunto co seu home para mercar novos terreos e construir a casa que hoxe alberga a tenda e o bar 59. Lembra como recollían a area dos regatos e a transportaban en caldeiros no carro de bois para despois peneirala e empregala na construcción da casa, contando únicamente ca axuda dun albanel. No 59 encargábanse da cociña, especialmente dos seus afamados cocidos, que atraían xente de toda a contorna. Pero a vida de Lola non se limitou ao campo e ao 59. Tamén desempeñou outras tarefas moi valoradas pola veciñanza. Facía esos buracos as orellas ás nenas dos redores, cortaba o pelo a veciñanza e era unha das persoas os que recorrían cando había que poñer unha insección. Lola lembra unha vida chea de amor xunto ao seu marido, con quen recoñece que sempre se levou ben e con quen compartiu traballos, alegrías e tamén penas, formando entre ambos unha familia fermosa. E por esta vida chea de traballo e amor, recibamos cun forte aplauso a Dolores Alonso Pérez, que vai tomar neste momento a palabra. Lola, este é o teu momento, Dicíate, Lola, que este é o teu momento porque agora toca falar. Va a ser unha risa. Buenos días. Ay, que falo, sí. Doy las gracias a estos públicos como que están muy atentos y cada uno cuenta a su manera. Está todo muy bien y me alegro mucho haberme traído aquí. Gracias a la alcaldesa que está, la Lolita, que me convenció por venir porque yo no venía,
Y claro, ahora veo que estoy feliz, que sé que es, y que todo vaya muy bien, que para el año lo otro, que vengan otros así, como vinimos este año nosotros. Y claro, que lo voy a decir, que hagan muchas cosas que hacen falta, todos los que gobiernan en el ayuntamiento, que están aquí, todos son buenos para mí. Y sí, yo no trabajo mucho. Y que los que estén aquí, que vayan a comer el cocido allá al 59. Que no se olviden del cocido, el pulpo también, a los jueves hay muchas cosas. Y si se enteran de donde yo vivo, porque yo cuando era chiquita yo soñaba de que quería ser una profesora, pero que lo decían ahí. Pero claro, no había posible, no había carretera, ni bicicleta, ni nada, no podía. Y yo cada vez que iba al colegio me decían los profesores, manda a tu padre. E iba hasta ahí, pero no, yo llegaba a casa, yo hacía de alumno y de profesora, contestaba y preguntaba. Mi idea era, pero en aquella época no se podía. Y seguimos así la vida, luchando con la tienda, con el bar, con el campo, con esas cosas todas. Y ahora pues soy vieja, no me duelen las piernas y no tengo que decir que yo quería trabajar mucho. Si todos trabajaran como mí, todos estaría en España, serían dos, no sería dos o tres, porque yo trabajo mucho. Gracias, Lola. Habrá que mandarle un agradecimiento también, una dedicatoria a familia, ¿verdad? Gracias por todos y que todos sigan bien y que todos les vaya bien la vida y que ganen mucho dinero y para todo el mundo. ¿Vale? Gracias, fuerte aplauso para ella. Espontánea e auténtica. E imos recibir novamente no estrado a alcaldesa, novamente non, agora a alcaldesa Lole Castiñeira, esta vez acompañada polo conselleiro Marcos Troncoso, con quen entrega a figura conmemorativa do nomeamento como a salcedense distinguira a Dolores Alonso Pérez. Esto para mí, gracias. Y ahora con figuras de mar. Sí, yo podría, después de más por la casa.
O derradeiro salzadense distinguido deste ano 2026 é don Santiago Cabaleiro Ojea. Santiago Cabaleiro Ojea. Nace no barrio da Feira o 24 de novembro de 1947 no seo dunha familia de dous irmáns. En 1973 casa con Lourdes González Troncoso, polo que cruza o regato da Meixoa e establecese no Pomar de Suso e tiveron dous fillos. A vida laboral de Santiago desenvolveuse na daquela denominada COTOP, a Consellería de Obras Públicas e Ordenación do Territorio, onde traballou na construción e no manteñemento de obras públicas. Foi un dos promotores da creación da APA do Colexio Altamira, no que estudaban os seus fillos, a pesares de que as encargadas da crianza eran case en exclusiva as mulleres, e o certo é que tamén a directiva da APA estaba formada exclusivamente por homes, igual que o resto das directivas das asociacións e colectivos. A vida adulta de Santiago estivo sempre vinculada ao asociacionismo. De solteiro foi tesoureiro do Centro Cultural da Feira, e desde este colectivo promoveu o asfaltado da estrada que vai desde o cruceiro de Fonte da Pedra até o torreiro da Feira. Lembra que a obra se levou a cabo coa colaboración dos seus compañeiros da COTOP, pero sobre todo grazas ao traballo da vecinanza, sen cuxa axuda sería imposible. Participou nas primeiras eleccións municipais democráticas celebradas en 1979, formando parte da candidatura do BNBG, animado polo seu contorno familiar e de amizades. Chegado o momento de tomar posesión da acta de concelleiro, renunciou a ela por medo a posibles represalias no seu posto de traballo. No ano 1979 conseguiu poñer en marcha a traída de augas de Castro Barreiro. Ata aquel momento a veciñanza tiña que desplazarse case 1 quilómetro para abastecerse de auga. Santiago lembra aínda como seu pai, como pai da súa sogra, chorou a primeira vez que abriu a villa e daquela comezou a saír auga. Unha vez posta en marcha a traída de augas, atopáronse co problemas de non dispor dun espacio onde reunirse. Por iso Santiago foi tamén un dos promotores da construción do Centro Cultural de Castro Barreiro, inaugurado no ano 1983 e levantado grazas á colaboración da veciñanza. Santiago é unha desas persoas que viviron o entroido salcedense con intensidade desde os barrios, primeiro na súa feira natal e despois en Castro Barreiro, onde casou. Lembra como desde a feira intentaron contratar a orquesta Os Satélites para actuar no Luns de Entroido, xa que sabían que o martes tocaría no Barreiro. A pesar de ofrecerlle ata 60.000 pesetas fronte ás 40.000 que cobraban en Barreiro. A orquesta non aceptou, coñecedora da rivalidade existente entre ambos barrios e das advertencias que xa recibiran. Xa en Castro Barreiro foi tamén un dos impulsores da recuperación dun antigo camión para empregalo como carroza do Entroido. O vehículo estaba abandonado e foi reparado e posto de novo en funcionamento grazas ao traballo da veciñanza. Santiago continuou participando activamente e continúa no tecido asociativo agora dende a Asociación de Persoas Xubiladas e Pensionistas de Salceda. A súa grande afección é a música, quería aprender a tocar o acordeón, pero daquela non atopou quen lle ensinara. E foi a súa sobriña Tere quen o animou a aprender a tocar a gaita. Nos últimos tempos cambiou a gaita polo tambor, pero segue a participar na festa alá onde sexa preciso. Os méritos da súa biografía que acabamos de escoitar fan que recibamos con aplausos a Santiago Cabaleiro Ojea, que de igual xeito que os seus predecesores vai tomar a palabra ante vostedes. Santiago. Bueno, buenos días a todos y a todas. Primero, quería agradecer aquí a la señora alcaldesa y a toda a corporación municipal
por otorgarme este título, como podes chamar. E aparte, agora vou vos contar algo do que a miña vida pouco, pero eu sempre me gostou colaborar, obrar, facer cada vez mellor en todos os sitios que estuve. E tamén tuve unha gran suerte de que ao apoio que tuve sempre dos veciños. Os veciños, a verdade, que me apoiaron ferminosamente. Iso hai que agradecelo. Bueno, hubo algún que incluso me chamou Santiago Carrillo, atracador, pero bueno, eso sempre hai algún porque nunca fixo nada nin deixa facer. Iso é fundamental. Bueno, eu, como dixo aquí, nací na Feira, no barrio da Feira. Un ano marchei para a Noveleira, pero é a mesma zona da Feira. E participei na Feira, participei en carnavales, e iso todo, bueno, iso xa foi unha cousa, conversións e iso tal. Despois caseime, aos 27 anos caseime, e levaron para o Barreiro. Foi un traspaso bastante bo e tal. Vivo no Pomar de Suso. A verdade que os do Barreiro me colleron de maravilla. Foron son tamén, dixéronme, mira, queres participar, axuda a participar no carnaval e tal? Me faltaría máis. La verdade que se tampouco se non me dicen, igual a cousa mellor cambiaba, non? A verdade que apoiei a la muerte. E falando no carnaval, vos quero dicir que sendo da feira, os do Barreiro nunca me puxeron un chiste. Nunca. 50 anos que levaba no Barreiro, que levo no Barreiro, os da feira, bueno, só botar un chiste. Este sí que é un chiste. Este é un chiste porque, por desgracia, os xistes estánse metendo en familias ou en vida privada de personas, que iso sí que non me gusta. Pero o meu era curioso, que unha vez escapou o porco da corte e caíu-me na percina. Ora, resulta que no ano seguinte aí vai o porco Santiago, o porco que tiña Santiago, a veces aí diante, coas mans así, e un flotador. Para min foi o mellor chiste que pudo haber así. A verdade que sí. E é iso, eses son o mellor chistes que o que dixen anteriormente. Ahora quero vos contar algo de cando era novo. Cando de novo participei en deporte, bueno, xoguei no Casela, de porteiro no Salceda, que despois fundou o Caselas, xoguei de porteiro no Salceda. Despois fun a xogar ao Meixoa, onde ainda existe agora o Meixoa, foi formado por uns cuantos da directiva, uns cuantos chavales da feira e outros do Barreiro. Entonces puxémoslle ao Meixoa, porque sabedes que o Meixoa é un regato que divide a feira e o Barreiro. Entonces, por iso, botei en varios anos que o Meixoa ainda está xogando agora en campeonatos de parroquias. E colaborei en facer o campo de fútbol dos Ojueiros. Aí tamén colaborei, en fin. Tamén xoguei en fútbol sala, un fútbol sala de consellerías da Xunta de Galicia en Pontevedra. Aí foi. E o resto deu-me, porque despois de vello tuve que meterme gaiteiro. Toquei como 18 anos coa gaita e tal, pero agora o meu pulmón non dá para encher o folo, xa vai vello, xa está. Entón agora demo por coller o tambor. E así foi a miña vida de novo. E que vou dicir máis? Teño que agradecer a toda o Salceda e especialmente a Feira e o Barreiro por apoiarme nas miñas actividades. Tamén agradecer a miña familia e a miña muller. Bueno,
E agora, se me permitides, queríamos botar unha canción. Esta canción vai dedicada a todos vós aquí presentes, especialmente para meus compañeros de directiva da jubilación de jubilados e pensionistas de Salceda. Adelante coa canción. Como vos hei de querer, como vos hei de querer, ángel divino. Como vos hei de querer, como vos hei de querer, si me justo viño. Como vos hei de querer, como vos hei de querer, con sentimiento. Como vos hei de querer, como vos hei de querer, si me dades tormento. Chumbalarala, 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 chumbalarala. Gracias. Gracias. Creo que todo un auténtico descubrimento, non só como distinguido aquí en Salceda, senón tamén como voz para a canción. Impresionante. Imos recibir con aplauso novamente agora sí a alcaldesa e o conselleiro Alex Rodríguez, quenes se entregarán como agasallo a figura conmemorativa do nomeamento como salcedense distinguido a Santiago Cabaleiro Ojea. Fortes aplauso, Santiago.
Xa coma salcedenses distinguidos 2026, Máximo, Lola, Santiago, sexan vostedes testemunhas privilexiadas xunto ao público hoxe aquí congregado das palabras que seguramente lles adicará a alcaldesa de Saceda, Loli Castiñeiras, a quen convido a subir ao estrado para pechar este acto. Forte aplauso para a alcaldesa. Amigos e amigas, benvidos e benvidas a esta praza do Concello nun dos días máis especiais do ano. Señora concelleira, señores concelleiros, exalcalde Marcos Besada, representantes dos diferentes colectivos veciñais, Benito Castro, oficial da Policía Roberto Cameselle, David Mejuto, teniente da Garda Civil, Banda Cultural de Salceda e o seu director Xorxe Macedo, as persoas distinguidas noutras edicións que hoxe están aquí presentes e tendo sempre tamén a Salceda emigrante que sabemos que non perden detalle do que acontece na súa vila e se alegran polas cousas boas que lle pasan a Salceda. E non quixera esquecer nunca a importancia do tecido asociativo que dá vida á nosa vila e ás nosas parroquias. As celebracións son momentos especiais, son momentos de encontro, de compartir, onde nos gusta lucir a nosa mellor cara. Por iso agradezo inmensamente o traballo das persoas que coidan e miman a Salceda e as 7 parroquias, as que limpan, as que desbrozan, as que sempre están aí, que amosan a cara fermosa, amable e acolledora de Salceda de Caselas. Hoxe celebramos a Festa do Cristo, o día do ano no que celebramos o acto cívico salcedenses distinguidos e distinguidas. Para min, o acto máis emotivo do ano. Pois é un recoñecemento ás persoas con traxectorias de vida que recollen o espírito do traballo a prol da comunidade. As que entregan o seu tempo e os seus azos a mellorar parroquias e a tecer comunidade, exercendo sempre a solidaridade que caracterizou a Salceda de Caselas. Unha Salceda formada por 7 parroquias que da man de persoas como as que imos distinguir se fixo grande, con movemento veciñal, con integración, con aceptación da diversidade. Unha Salceda nova e moderna, unha Salceda que avanza. Estamos nun acto que nos permite recoñecer as veciñas e veciños máis salientables, a esas persoas que suman. E temos a gran fortuna de que son moitas as que o fan. E desexo que este acto se perpetúe no tempo. Son xa 15 anos e humildemente creo que teñen que ser moitos máis, con independencia do partido político que ostente o goberno. Pode que sexa o meu último ano como alcaldesa, pois o vindeiro ano hai eleccións e o pobo é sempre o que máis ordea. Pero desexaría que este acto de recoñecemento ás persoas do pobo se mantivese. Por xustiza social, porque son moitas as persoas que nos quedan por recoñecer, porque por en valor as súas historias de vidas, vidas que son loita por unha Salceda xusta e democrática e de xustiza. Salceda é un bo lugar para vivir, para crear familia e amizades, un lugar seguro e un lugar tranquilo. Ten cambiado moito, temos que admitilo. É claro que o seu dinamismo inflúe no comportamento social de algunhas persoas, pero as que aportan, as que suman, as que fan de Salceda un lugar maravilloso para vivir, sodes moitas máis. A proposta de salcedenses distinguidos e distinguidas 2026 foi aprobada en sesión plenaria pola maioría dos membros e membras da corporación, formada por todos os partidos políticos.
Máximo, non coñecín ata de agora máis persoa máis boa e nobre ca ti. Abríchesme a porta da túa casa para descubrir a un home que é feliz axudando aos demais. Xa o sabía, pero nunca imaginei que fose tanto, con feitos. Un home sempre comprometido que buscou e segue a facelo mellorar a sociedade. Teño moito que aprender de ti e o gallá poida contar contigo sempre. Ahora entendo porque a túa familia creceu en valores e respeto. Téndote a ti a estrella de espello non era moi difícil. Quero decirche públicamente a ti e a túa familia o que vos quero e vos aprecio. Lola, a miña querida Lola. Lola do 59, todo un emblema. Éncheseme a boca ao falar desta muller que formou parte da miña infancia e da miña xuventude. Con ela fomos nenos e nenas felices, porque sempre tiña un sorriso para ti. Lola era centro de todo, o lugar de encontro, onde entre sacos de tercerilla e leiteiras xogábamos a rapazada do barrio. A tenda Bar 59, onde agardábamos o autobús acollidos. Onde traballei por primeira vez de camareira servindo cocido. E Lola sempre estaba aí, para ensinar, para atender, para que o teu paso polo bar fose sempre un motivo de alegría. Ela é traballo, esforzo e adicación. E sempre, sempre o fixo todo con un sorriso. Para ela sempre vou ser Lolita. E por último, pero non menos importante, Santiago. Santiago, eres distinguido porque en ti están todas esas cualidades que se buscan nunha persoa que se lle recoñece a súa traxectoria de vida. Como me alegrei que me dixeses que sí a este recoñecemento. Gustou que dixera sí, porque a xente boa e xenerosa, a maioría das veces, tamén é humilde e non lle gusta figurar, porque fan as cousas de corazón, sen buscar recoñecemento, e xusto son as que hai que recoñecer. Persoas como a ti, Santiago, que sempre quixetes facerlle a vida máis fácil os e as que te rodean. A vida non sempre foi xusta contigo e o gallá este sinxero acto poida servir un pouquiño para que poidas sentir o importante que es para Salceda. Máximo Lola e Santiago, orgullosa de vos, de todo que representades e da pegada que deixades. Como máxima representante das veciñas e dos veciños, moitísimas grazas por traballar por e para Salceda. Grazas á alcaldesa por esas palabras. Eu creo que resumen perfectamente o que fomos sentindo ao longo deste acto de recoñecemento, onde o corazón, o traballo, o esforzo e a dedicación aos demais se congregou e se simplifica perfectamente na vida deles tres, de Máximo, de Lola e de Santiago. Chegamos ao remate deste acto, deste feliz acto, e non pode ser de outra maneira para investir de maior oficialidade e dignidade os nomeamentos que se tiveron lugar. Imos en pé escoitar e cantar, porque tiñen vostedes nos abanicos a letra do noso himno, pois escoitar o himno de Galicia da man do Quinteto de Metais da Banda Cultural de Salceda.
Alcaldesa, membros da Corporación Municipal, autoridades, salcedenses distinguidos e querido público, foi unha honra guiar este evento. Grazas a todos, enhoraboa aos homenaxeados. Ata o próximo ano. Sempre pensando, pero